Queremos agradecerle ao Concello que idea que aquí se celebra a Rosalía de Castro. Nós sabemos que é unha figura fundamental para a nosa cultura, porque foi unha gran poetisa. Pero ademais tamén foi unha muller comprometida que denunciaba as injustizas que sufrían os máis débiles. Oi, pois, benvidas todos. A miña nai sempre me di: Rosalía, vai que caso Francisca, arredeu, se me fixeras caso outro galo caldaría. A ver, e logo non tens máis que facer? Xa estamos aquí no parque, terás que ir dar unha voltiña, non? Si? Vou dar unha voltiña logo. Torna, Carballo, árbore da patria, a dar sombra garimosa a este parque. Torna presto a poblar os nosos bosques e que tornen contigo as Que veño, Mía Carballo, sempre un placer. E se ademais o que nos convoca que Carballo é a inauguración deste xardín, que foi o xardín gañador no certame internacional de xardíns de Allariz, os aínda o orgullo pois é maior. Estamos aquí a pé do Sar e perto do Anllóns. Ese río que tanto inspirou a Rosalía e o Anllóns que tanto inspirou a outros poetas como Eduardo Pondal. Sempre hai que estar agradecidos pola amizade e pola solidaridade. Por tanto, as miñas primeiras palabras é para agradecer de maneira absolutamente aberta, sincera, o adxetivo que queiramos calificar, a grande disposición do Concello de Allariz para trasladar este xardín gañador aquí, a Carballo. Disfrutemos do espacio, disfrutemos do Sar, do Anllóns, da auga que nos dá vida, disfrutemos da amistade e disfrutemos do xardín. Moitísimas grazas.